Sara e Santi, os protagonistas de onte en 48 horas para o sí, tiveron pendente dun fío a todo o público da Televisión de Galicia e fixeron a nosa canle líder absoluta da audiencia. Preto de 100.000 galegos diante dos televisores seguían a evolución desta primeira entrega. Pois sí, quero. Finalmente, eles deronse o sí cun 16% da audiencia como testemunha, uns datos que converten a Televisión de Galicia no máis visto da noite entre todas as canles. Agora, o público terá que estar atento á Televisión de Galicia os martes pola noite, porque sempre poden dicirche que non. Se me di que non, nada, pois a fastidiarse, a intentalo de novo. Pero tamén poden dicir que sí en 48 horas para o sí.